tenéis en la cabeza recordáis tanto el libro, ¿no?, como el vídeo, ¿verdad? Sí. Porque yo creo que vamos a focalizarlo en las dos cosas conjuntamente. Si luego queréis comentar alguna de las dos cosas en concreto, pues decís en el libro, en el vídeo. Sí, os ponéis así un poco separadas. Yo vengo ahora. Sí. Bueno, chicos, chicas, ela é Marta e ela é Inés. Son alumnas de primeiro de bacharelato, expertas no tema bata. Sí. ¿Le doy ya? O ya está grabando, ¿no? Pues venga, empezamos. Veña. Estamos aquí para realizar un debate, contestar un pouco as sensacións que nos produciron a todos tanto o libro Billy Bata como o corto de El vestido nuevo, que todos teñen relación a identidade, a orientación sexual, o que o poder da sociedade sobre nós. Entón, vamos ver que ideas tedes vos, que ideas temos nós, e ver como se entendeu todo isto. E, bueno, tedes que falar, sen problemas. A ver, non fai falla personalizar, se queredes contar algo que vos sucedeu, ou sucedeu ás familias, non fai falla contar que non quen pasou dúas de unhas cousas, pero, sobre todo, ser sinceros, porque, a ver, estamos aquí para falar todos, nada que vayamos a falar aquí vai salir, entón, bueno, pues, sentiros cómodos para, se tedes que contar algo, poder facelo libremente. Bueno, imos comezar así para romper un pouco xeo co tema do corto del vestido nuevo. Todos vechino o corto? Sí. A ver, que me pode dicir que lle pasa ao neno no corto? Básicamente que el niño llega a clase con un vestido rosa con los zapatos y demás, y que todos se asombran porque llega esa ropa. Llaman al director y lo quiere buscar el padre para cambiar de ropa. Por que credes que o neno leva un vestido? Porque le gustaría ir con el vestido, algo. Pode ser polo carnaval. No, porque lleva otro disfraz. Ya, Claro, a cousa é, vistes así porque sentese cómodo desa maneira, ou tamén é a excusa do carnaval que a utiliza para poder, porque sinte que en ese momento poder mostrarse como él mesmo cree que debería ser, porque claro, que se viste todos os días con vestido rosa non vai ser recibido. Entón, quizá a excusa do carnaval para poder dicir, bueno, así como quero ser eu. Tú asientes. Agora, preguntámonos por que quere o director mostrar esta situación. É algo que pase, que vos vexades? Claro, o director do vídeo, que persigue con este vídeo? Hacer notar que estamos todos sometidos a clichés. Estamos todos sometidos A clichés sociales. O peso da sociedade, non? Sobre a nosa identidade. O neno lle gusta o carnaval porque el tío principal do vídeo, porque podo ser como quero, podo vestirme como queiro. El quere vestirse como vestido. Entón, sí. O papel dos adultos. A ver, deixemos a vos. O papel dos adultos no vídeo. Alguna intervención dun adulto que vos chamara a atención? Que o pai, coa situación, parece enfadarse. Parece que lle molestara moito o vestido. E que vai opinar do vídeo, pai? O leva a casa, pero ao final o trata como con cariño. Non está enfadado. lle pon a chaqueta. Séntese toda regañada de que leva un vestido, un neno. Sí, pero tamén vemos que, a ver, é certo, o tapa, pero a mí me gustame moito a última escena onde van eles e o neno vai abrazado co pai, o pai tampouco lle regaña, senón que eu penso que o que falta, non, é como continuará despois a cousa, quizáis o pai se dea que ese neno se vesta desa forma porque na casa existe esa posibilidade de liberdade na súa casa. Pero claro, hai veces que hai cousas que desgraciadamente podemos facer na casa, pero non podemos facer fora da nosa casa. Porque lle di o pai ao director, sí, porque
foi unha referencia que o neno xa facía isto na casa. Sí, pero a ella lle gusta disfrazarse. E despois para a nena, que amiga. Acordades? Que lle di amiga a él. Bueno, era amiga. Que un neno non se pode pintar as uñas. A pesar de que eles son fan da soa. De unha conversación totalmente inocente, porque lle di, eso é hortera. Que hortera? O que brilla. Siga sendo un neno, non persigue nada, e é como é totalmente inocente o que fai o vestido. Que máis vos chamou a atención dos adultos? Por exemplo, as profesoras e o director, vos fixastes que todas as profesoras son mulleres e levan unha bata, e o director como vai vestido? Ao contrario. Esa diferencia, non? Un pouco de poder entre elas, entre as profesoras, que parece que son, que, bueno, teñen un menor rango que o profesor, que o director. Vos, cando, bueno, porque agora xa sabemos todos como, bueno, no instituto sí que o director é un home, pero, bueno, como de profesores tamén. No colexio, recordades como era? No vosso colexio, cando ia a primaria? Sí. E esta diferencia? La gente iba como que sea, por vestido. Había gente que llevaba batas a veces. E había máis mulleres profesoras? Sí. Había profesores, pero creo que eran 2 o 3. En el nuestro solo había profesoras y directora. En el mío había una directora y había más profesores que profesoras. Sí. É raro. Pero lo que dices é que hai máis profesoras que... Claro, ves un pouco como que o mundo da docencia é máis sobre todo en niveles de universidade, é dicir, cando é menos poderoso a educación que fan, parece que máis de mulleres. Non sei se estás de acordo con eso. Sobre todo en primaria. Cuando vas a secundaria ya no ha habido más profesores. Pero tamén, polo xeral, cando son pequenos, suelen gustarlle máis as mozas, os nenos pequenos, por tanto, normal que tamén haya. E por que lle gustan máis as mozas aos meus pequenos? Porque un home, a un chico, lle poden gustar os meus pequenos. Instinto maternal ou... Claro, tamén. Pero claro, vamos a ver, vos algún día seredes pais, posiblemente, vos os chicos. Sí? Entón, non ides criar os vosos fillos, non ides sentir ese sentimento paternal. Vos os pais non os queren, como os vosos nais. Entón, claro, quizáis esa que un pouco a sociedade nos obliga a que máis as mulleres teñen que desenvolver esa faceta de cuidado para os nenos que non lle permiten aos homes. E que insusto, porque vos podedes cuidar nenos e podedes sentir que estedes cómodos cos nenos. E agora o papel do grupo de iguais, tanto da clase, como reacciona a clase cando Billy entra, ou Billy, co vestido rosa? No, Sé que están todos jugando cos papeles, cando entra o neno se quedan todos calados e les di un neno. É rei ou algo así, había Maricón. Eso está... No. Quedan todos así como impactados, incluso as profesoras. Claro, vos os fixechedes que en ningún momento a profesora lle bota a bronca ao rapaz, ao rapaz que chama maricón, nunca lle riñe por chamarlle un maricón, non vai o director para que explique iso, senón que, como cae da mesa, cando vese que estén a tirita, nese momento vai a dirección, pero non o leva, nunca lle din, non insultes ao rapaz. Entón, claro, un pouco ese bullying consentido, ese deixar que as profesoras mesmas deixan esa discriminación e que incluso o neno ten que sentir que a profesora non o ve como algo normal, entón todos, incluídos a profesora, favorecen a esa discriminación cara ao neno, non crees? A ver, agora alguna experiencia non vosa, non tens por que personalizarvos, coñece unha amiga ou algún familiar que coñezades, que unha situación que se parece a isto, que vos sentides reprimidos de que non podedes ser como queredes ser. O neno quere levar o vestido rosa, pero non pode, a sociedade non lle deixa levar o vestido. Vos sentides en algún momento